Estamos no paraíso do crepúsculo, agarda e hoxe o noso escenario, aquí en Destino Galicia. Acompáñanos. Atopámonos na primeira das Rías Baixas de Galicia. A Garda recíbenos hoxe para mostrarnos centos de paisaxes e a súa riqueza histórica. A poucos quilómetros de Portugal, esta vila mariñeira recibe ao longo de todo o ano a centos de turistas. Así, tratase dun dos concellos máis visitados da nosa comunidade. Como na maior parte das vilas mariñeiras, esta vez a nosa viaxe acomezamos dende o porto pesqueiro da Guarda, o principal motor económico deste concello pontevedrés. Dende aquí admiramos as cores da numerosa flota pesqueira e o intenso movemento da súa lonxa. A ubicación da Guarda na desembocadura do río Miño, formando fronteira con Portugal, atrae a centos de turistas ao longo de todo o ano. Case perto dun millón de visitantes pasearon ao longo do ano pasado por este paraíso crepuscular. Cada atardecer o sol cubre estas costas cun espectáculo de luz único, de aí que dende a Guarda ata Baiona o coñezamos como a Costa Crepuscular. Conta con tres praias, a de Area Grande e a de Fedorento, bañadas polo Océano Atlántico, e a praia fluvial de Os Muiños, dende onde podemos ver o estuario do Miño, declarado espacio protexido. Estas augas tamén teñen unha especial peculiaridade. As olas son salgadas cando a marea está alta e de auga doce cando está baixa. Tamén o casco urbán ten o seu encanto, caracterizado polas súas estreitas rúas. E non nos podemos esquecer da gastronomía. Nesta terra tamén forma parte dun gran atractivo turístico. A Guarda é coñecida como capital galega da langosta. Cada ano, o derradeiro domingo de xuño, celebra a exaltación deste marisco. Unha cita que reúne a milleiros de turistas para degustar perto do peirao este exquisito prato. Gastronomía e natureza mestúranse nunha vila na que a historia e o paso do tempo envolven a todo viaxeiro. Xa que estamos na Guarda, na capital galega da langosta, non podemos deixar de falar dos mariscos. Así que hoxe en Destino Galicia invitovos a desfrutar da elaboración dun exquisito prato, o arroz con bogavante. Bueno, pues vou a facer un arroz con obrigante, é un dos platos da cociña galega, que non digo que sea o máis barato, pero é un dos máis ricos. Este é un plato moi fácil de preparar, a cual pois leva pouco tempo facelo. O único que ten é que non é ala moi exequible, pero bueno, unha vez ao ano pois non fai daño, como digo o refrán. Bueno, estes ingredientes son obrigante, allo, cebola, arroz, pimiento, tomate, un poquinho de azafrán puro e aceite de oliva. É un poquinho de sal e nada máis. Un plato, xa digo, moi, moi fácil de preparar. Bueno. Ao mesmo tempo, para este plato, como olvidé antes de dicilo, pois é moi importante ter un bo caldo, un bo fumé de pescado tamén. O cual o teño xa nesta pota, que todos os días o primeiro que facemos ao chegar á cociña, pois sempre temos un bo caldo para salsas de pescados e, sobre todo, para este arroz. Agora, cando o tomate estea medio feito, é cando vamos a cortar o lubricante xa. Bueno, ahora cortámoslo por la mitad. Normalmente siempre, aquí tengo cuidado, siempre están vivos. Ahora cortámoslo así.
Así. Deixamos que isto se faga un poquinho e despois é cando lle botamos o arroz. Aí. Dous cazos de arroz. Bueno, agora vamos a mirar como está de sal. Eu penso que está a punto. Ademais, ten un toque especial. Metémolo ao forno. O forno estará a unha temperatura de 200 grados. Metémolo ao forno. En 12 minutos sacámoslo. Deixámoslo reposar un pouco. Bueno, penso que está a punto o arroz. Vámoslo a sacar. Está. A que ten boa pinta, A continuación falaremos do agroturismo, unha modalidade que cada ano está máis en boga, sobre todo en Europa. Trátase desa necesidade de fuxir das cidades para estar en contacto coa natureza. Aquí en Galicia xa atopamos aloxamentos especializados que ofertan aos hóspedes a posibilidade de compaxinar as vacacións coas actividades agropecuarias. Os novos hábitos de vida, a rapidez e o estrés provocan que cada día sexan máis os cidadáns que buscan alternativa vacacional en zonas rurais. Unha das modalidades máis estendidas no noso territorio é o agroturismo, que permite aos hóspedes participar das actividades agropecuarias. Sí, bueno, veñen de Madrid moitos, en Madrid, Alicante, Valencia. E, bueno, curiosamente de Asturias, sí, aquí ven moita xente, pero de Madrid moitos. Casas de Labranza é a denominación de turismo rural galego para aqueles establecementos que permiten participar en labouras de explotación agropecuaria, elaboración de marmeladas de froita de tempada ou no proceso do viño. Actividades especialmente diseñadas para os nenos e nenas das grandes cidades. Tomás, no paño. Mira, mira que tomates. Tienen un olor. ¡Mierros! Tienen un olor guay. Mira los tres pimientos. Aquí podo participar en ver os animales, darlles de comer inclusamente. Despois, pois temos tamén aquí outra huerta aí atrás, poden ver os viñedos. Bueno, nós temos maquinaria de cortar erva, que cortamos a nosa aquí tamén, e ellos se queren utilizar a máquina tamén lle dejamos. Galicia conta con máis de 70 casas de labranza, sendo Lugo a provincia con maior número delas. Os prezos deste tipo de aloxamentos varía entre 25 e 50 euros. A importancia do agroturismo ven medrando por toda Europa. Deste interés creouse o Centro Europeo de Ecoagroturismo, a modalidade que engade unha preocupación ecolóxica nos servicios ofertados polas casas de labranza. Non podemos despedirnos da Guarda sen facer o ascenso ao Monte de Santa Tegra, quizáis o maior atractivo turístico desta vila. Durante o ascenso podemos facer diferentes paradas para disfrutar destas espectaculares vistas. As visitas están permitidas de 10 da mañá a 8 do serán e o prezo é de 80 céntimos de euro por persona. Pouco a pouco somos testemunhas da riqueza arqueolóxica que esconde esta terra. Contemporáneos á cultura de bronce podese admirar os petroglifos. Nen Bargantes, o máis sorprendente desta visita é poder pasear polos restos do poboado galaico romano. Ocupan unha extensión de máis de 700 metros de longo por 300 de ancho,
Un dato orientativo para recoñecer que podemos perdernos polo complexo de vivendas castreñas que garda esta paraxe, declarado Monumento Histórico Artístico xa no ano 31. Seguimos o ascenso. O cumio está situado a 341 metros de altura e dende aquí observamos os coñecidos miradoiros de O Pico de San Francisco e O Facho. A principios de agosto toda a vila reúnese para celebrar a subida ao monte. Un destino especial no que en todo momento palpamos a nosa historia. Bibliotecas e praias fan a mestura perfecta. Son as coñecidas como bibliopraias, unha actividade que cada vez é máis frecuente atoparnos areais galegos. Nos viaxamos ata a praia da Rapadoira, no concello de Foz, unha praia pioneira na promoción deste tipo de actividades. A ver, las moralejas son estas. Esta. Y las tenéis que ir completando. A ver, te doy un folio, aquí te doy un folio. Escuchar, ¿eh? Escuchar, venga. Hay moitos anos, nunha aldea chamada Cervo, vivían tres irmáns, a maior Antía, a mediana Rosalía e a máis pequena Lucía. Un día as dúas maiores perdéronse e chegaron a casa dun vello leneno. Bueno, en principio leva xa este o sexto ano consecutivo funcionando e a idea xurdeu pois, un pouco acercar os servicios municipales, en este caso a nosa biblioteca pública, pois ao conxunto dos ciudadanos, non? E como sabemos que na época estival pois esta playa está moi concurrida e os ciudadanos a mellor se prestan menos a ir á nosa biblioteca pública, pois entonces, bueno, decidimos traela, desplazar a biblioteca pública, traer os libros justamente ao entorno da playa, non? Dunha biblioteca municipal é servir aos usuarios. Partindo desta premisa, entendemos a Biblopraia como un servicio de extensión cultural da nosa biblioteca municipal. Os dous servicios fundamentales que oferta son dous. Por un lado, un de información á comunidade, que é un tipo de información puntual sobre temas de interese para os cidadáns, como pode ser turismo, festexos, administración. E por outro lado, un servicio de promoción da lectura pública. ¿Me das un libro? Sí, toma. Gracias. Bueno, aparte de que fomente la lectura, también fomenta la relación con otros niños y, bueno, hacen actividades de otro tipo, también de animación a la lectura y de juegos, ¿no? Yo pienso que puede ser interesante para el verano, sobre todo para que encuentre relación con otros niños de su edad. O calor que vai hoxe en Destino Galicia apostamos por participar nun curso de mergullo, un deporte que exixe unhas excelentes condicións físicas. Colocamos la salida de la segunda etapa e el latiguillo de la tráquea, colocamos esto en V. La consola, siempre que esté, que no esté dando vueltas por ahí. Ahora veis como al abrir la grifería aumenta la presión aquí y nos dice la presión de la botella. En la reserva es esta franja roja. En la reserva es donde tenemos que dejar la inmersión, abandonar la inmersión, avisar al compañero, al monitor o al guía. El principal objetivo es enseñarles los comienzos de lo que es el buceo.
la iniciación, que es lo que se trata en este curso, que es un curso de buceador de una estrella, y que se aficionen al buceo en sí. El sistema pone los plomos, este es el ajustar, cogemos así con la mano, damos un paso para adelante y nos damos un golpe y nos inclinamos. ¿Por qué? Porque así nos van a quedar ajustados. Si estamos así, el plomo siempre se nos cae por el peso y nos quedaría flojo y nos da más trabajo y tal. Yo no esperaba que fuera tan incómodo. Ya topaste por un momento, por un lado, que no tens tanta movilidad o traxe nota, se ve bastante, bastante grosso, entón non te permite estar cómoda. E despois, por outro lado, tens os plomos que pesan o seu. Sistema de entrar en la piscina ahora, que aquí hay poquito fondo, si no nos, cubre, es de espalda siempre, como los barcos. Siempre de espaldas, montando los escalones. Impresionante. Puedo respirar debaixo de agua. Extraño, pero muy bien, muy bien. Agora trasladámonos ata o Concello de Ribadeo para coñecer un aloxamento especial. Mesmo no casco urbán desta vila luguesa atopamos o Parador de Ribadeo, unha fantástica edificación que se creou como un albergue. O aspecto exterior do Parador de Ribadeo con 4 estrelas despista os visitantes. Os seus 5 andares atopanse por debaixo da altura da rúa Amador Fernández, no centro da vila. O edificio de comezos do pasado século creouse como albergue de estrada, ata que no 1958 entra na rede de paradores de turismo. Logo de 3 reformas, a derradeira hai un lustro, o Parador de Ribadeo ofrece tranquilos espacios comuns. Cafetería e restaurante coa gastronomía galega que ofrece o Cantábrico. O Parador conta con 47 habitacións con vistas ao mar Cántabro. O prezo dunha noite supera os 100 euros. A desembocadura da ría e as vilas asturianas da outra ribeira convidan a tranquilidade dos inquilinos. Madre Deus, un dos grupos musicais portugueses de maior proxección internacional, estiveron co equipo de Destino Galicia. Son especialistas en fados contemporáneos e aproveitamos a xira que están a facer por toda España, que tivo como primeira parada Santiago de Compostela, para falar coa súa vocalista. Ela contounos os encantos da nosa terra. Eu recomendaría primeiro que tudo que vengan, ¿no? Que veñan a conhecer. Porque de veras é uma terra muito especial, acho que onde se mantêm vivas as tradições de uma forma muito, muito forte. E isso não é comum em muitos lugares do mundo, e aqui sente-se isso. Eu não conheço tanto como gostaria, porque a minha forma de viajar não é bem através do turismo. Eu viajo de uma forma se calhar ainda melhor, que é através da música, é isso que me faz viajar. E já cantei em Vigo, já cantei na Corunha, já cantei aqui em Santiago.
Aproveitade estes días para facer un pequeno cruceiro pola ría da Coruña. A viaxe ten unha hora de duración e percorre os areais de Santa Cruz e Santa Cristina. Todavía temos pendentes a celebración de diferentes festas que despidan a temporada estival. Podedes consultar a programación e as datas concretas nas diferentes páxinas web como turgalicia.es ou galiciaenfiestas.com. O programa de ocio e deportes Espraiate continúa percorrendo os diferentes areais de Galicia. Podedes consultar a programación no enderezo que aparece na pantalla. Que mellor lugar para despedir este programa que dende o cumio de Santa Tegra, unha fantástica paraxe que mestura historia e tradición. Dende aquí despedímonos, que pasedes unha boa noite. Xa saben que estaremos con vosco todos os xoves a partir das 8:30 e por la 2. Gracias por elexirnos. Gracias.